Ribeira prepárase para vivir un Samaín terrorífico con actividades para todos os públicos e para toda a familia. Do 30 de outubro ao 3 de novembro, a vila mergullarase no misterio e a lenda dunha celebración repleta de cultura, historia e moito medo. A primeira cita será este xoves 30 de outubro coa película Buscando a Santa Compaña, que se proxectará no novo auditorio municipal. Unha película que, a través dunha investigación e cun formato road movie documental, trata de desvelar o misterio detrás da famosa lenda galega da Santa Compaña. O sábado 1 de novembro será o turno para a danza e a tradición. O grupo de baile da Asociación Cultural Alfaia ofrecerá un espectáculo no auditorio municipal, cunha actuación onde participarán máis de 100 nenos e nenas. E comenzaremos o sábado 1 de novembro gracias á Asociación Alfaia e ao seu gran traballo que leva facendo todos estes anos. Eu teño aquí presente a Carmen, a súa presidenta. Vamos a ter, como sempre, na carpa multiusos unha exposición terrorífica que cada ano, despois ela xa nos contará máis polo miúdo, vai crecendo en pezas, vai crecendo en terror e en medo. Creo que este ano hai unha agradable ou desagradable sorpresa, según se mire. Ao remate, emprenderán un desfile que os levará ata a carpa municipal, onde se inaugurará unha exposición de monstros, a cal poderá ser visitada ata o 3 de novembro, e sorprenderá tanto aos pequenos como aos grandes con figuras que van dende a máis aterrador ao máis inquietante. Despois do festival faremos o desfile que, bueno, pola mala previsión do tempo, será un pouco máis curto, vale, do previsto. Pero, bueno, que será maravilloso tamén. Despois, ás 7 da tarde, daremos comezo a inauguración á carpa municipal, donde veredes moitas novedades, monstruosas, agradables, desagradables, de moito medo. Moitas novedades que van a ver este ano que seguramente a todo o público estou segura que lle vai encantar. Para quen queira un toque máis persoal, o domingo 2 de novembro tamén haberá obradoiros de maquillaxe de Samaín. O domingo levarase a cabo un baile infantil de larpeiradas e no sábado o grupo de teatro municipal ofrecerá unha lectura dramatizada de Don Juan Tenorio, de José Zorrilla, na igrexa de Santa Uxía de Ribeira. O grupo de teatro municipal de Ribeira tivo a ben facer unha peza especial de Don Juan Tenorio, de José Zorrilla, unha adaptación de unha obra teatralizada, que vai a ser unha lectura teatralizada, que é como unha novedade, digamos, aquí en Ribeira, non? A lectura dramatizada en estas datas de defuntos, pois é algo que está moi arraigado na cultura nacional a nivel España dende o século XIX. Non? Unha programación variada para que Ribeira se encha de vida neste Samaín, onde o medo e a cultura irán da man.